Deseo comentarvos que na brevísima entrevista que acabamos de ter coa ministra por parte do Sindicato Labrego lle plantexamos dúas cousas básicas. A primeira, que a nós nos parece que é un erro histórico obrigar a facer contratos a partir de 1 de abril, se sea a intención do decreto que o Ministerio ten preparado, porque é un erro histórico na medida en que, sin que haxa ningún tipo de garantías para os gandeiros e gandeiras de precio que neses contratos vaya a cubrir, cando menos, a posibilidade de costes de producción e traballo, significará, ni máis ni menos, poñerlle nas mans a industria, outra vez máis, e a gran distribución, a extorsión, que ademais neste caso será connivencia do Ministerio. Se o Ministerio fai que os contratos sexan obrigatorios, non teremos nin precio, porque non teremos garantía de precio base, de precio mínimo, de precio por debaixo do cal as industrias non poidan pagarnos, vale? E tampouco teremos axudas, porque esa é a obrigatoriedade que se nos pretende impoñer, que se non temos contratos firmados non teñamos axudas, ou polo menos parte de axudas, non? Por lo tanto, nos manifestamos que si de seguiren por esa vía é un erro histórico. E a segunda cuestión que lle plantexamos tamén á ministra é que cando nos falaba da PAC, nos comentaba que están buscando novos mecanismos de xestión dos mercados, que están buscando fórmulas para que tamén a PAC siga sendo unha PAC forte e tal. Nos dixemos, mira, o fundamental é non tanto que en este momento esteamos discutindo que axuda vamos ter, nin que axuda non vamos ter, porque nós o que queremos é ter precio para os nosos produtos, para o noso traballo. Polo tanto, para ter precios unha de dúas, ou efectivamente se buscan mecanismos que regulen os mercados e que non permitan termos precios que impoñennos sempre unilateralmente desde eses supostos mercados que son a gran distribución, as grandes multinacionais, ou se non temos regulación de mercados, de pouco ou nada nos van valer que teñamos axudas por moi ben que estas estén articuladas. E a segunda cuestión é que para manteremos precios, polo menos en todos os sectores, pero no lácteo aquí é evidente, ou siguen apostando desde o Ministerio por defender que haxa un control da produción, é dicir, que non haxa produción de leite a mares, para que a industria e a gran distribución precisamente negocien con el ao precio máis baixo, ao mellor postor. Entón, se non entenden que é unha cuestión política e non unha cuestión de diñeiro o que hai que defender por enriba de todo para que haxe pervivencia das explotacións, entón mal están negociando ou mal están propoñendo desde o noso punto de vista as medidas para o sector produtor. E por último, por suposto non puidemos evitar tamén dicirlle que xa está ben de querernos agora levar a un tipo de organizacións nas que se negocien os temas económicos no decreto lácteo, en canto ao precio no decreto lácteo, que nos queren levar agora a ter uns novos inventos de organizacións que lle chaman organizacións de produtores lácteos, xa que as organizacións agrarias somos de per se, legitimamente e ademais escollidas, quen representamos os intereses políticos, económicos e completamente legítimos de o que cada quen defendamos. Por lo tanto, non hai que inventarse organizacións novas, nin hai que inventarse organismos novos para podermos estar defendendo que o leite ten que ter un precio, que contratos sí, obrigatoriedades sí, pero sempre que teñamos esa garantía de precio que non sigan impoñéndonos as industrias. E foi basicamente o que neste brevísimo encontro puidemos dicirlle á ministra. Non sei se a ministra confirmou que haberá algunha medida para evitar que as industrias sexan as que sigan impoñendo os prezos neses contratos. O que nos respondeu é, basicamente, que eles non queren sacar un decreto que non sea consensuado cas organizacións agrarias. En eso estamos, pero o problema é que parece que en todos os sitios están xa dicindo que o decreto vai empezar a aplicar o día 1 de abril, cando precisamente non o ten consensuado, e cando ademais, desde todas as organizacións, lle fixemos chegar esa gran dúbida que temos de, sin haber garantía para os produtores e produtoras dese precio por debaixo do cal as industrias non poidan estar a extorsionarnos, aínda por riba, o Ministerio se lles anima a estas industrias para que aínda por riba fagan contratos e que ademais se sean obrigatorios, sabendo que, eso que vos dicía, que nin vamos ter, por lo tanto, nin precio, porque van seguir poñendo os mismos, nin tampouco axudas, porque o Ministerio non las vai sacar. Entón, ela o que dixo é que, que non iba ou entendía, que non quería sacar un decreto en contra nosa, en contra do que o sector pensemos. Eu, desde logo, o que lle deixei ben claro por parte do Sindicato Labrego Galego é que o sector pensamos é precisamente que non pode haber esa connivencia coas industrias para ainda por riba impoñernos algo sin teremos esa garantía. Gracias. Moitas gracias a vos.